Na medicina popular, os mediciñeiros había xente a que chamaban o corpo aberto. Ser corpo aberto era, todos somos corpo abertos, o que pasa que hai, digamos, persoas que mellor tenen máis desenvolvida ou traballan máis esa condición de corpos abertos, no sentido de que somos un refuxio, albergamos varias vidas. Todos, ademais, seguramente, cada quen dos que está aquí, sabemos que temos varios seres diferentes, mesmo no día, hai días e días, non? Hai días que somos de un xeito, e mesmo que vamos mudando no día, imos vivindo as metamorfosis, eso que chamaba Kafka, metamorfose, non? Realmente na obra de Metamorfose de Kafka, que é unha obra esencial, unha referencia fundamental na literatura universal, ten moito que ver con isto que vos conto da cultura popular galega, non? A idea dos cambios, das metamorfosis, do entroido, do carnaval, o ser vivir diferentes vidas. O entroido que é, sobre todo, a necesidade do povo vivir unha segunda vida. Unha segunda vida na que non existe os amos, nin o poder, nin os reixes, non hai dominio sobre un, senón que somos iguais, que cada quen pode encarnarse noutro ser diferente, disfrazarse nun animal, en fin, vivir unha segunda existencia, unha segunda vida. Iso é unha necesidade continua. Temos que a vida consiste en ir vivindo diferentes vidas, de existencias. Non estamos feitos non somos robots, non somos estereotipos, non? Entón, o corpo aberto, digo, a literatura fai medar, fai fecundar, fai que esa condición das vidas que temos dentro da vida. Mesmo despertar vidas que tiñamos agochadas aí e que poden sair fora, como ocorre no teatro, conseguimos ser tamén un mesmo, conseguimos ser cando somos os outros.